O núcleo do Santo na parroquia Sanxenxina de Nantes estrea a súa nova imaxe. A contorna da capela foi remodelada, convertendo o espazo nun lugar de encontro onde antes había unha pista asfaltada. Esta é unha carretera antiga, a carretera do Santo, que viñamos aquí moitas veces, aquí incluso a bailar aquí nas festas de Soanxán, que é o 24 de xuño, pero convertimos un pouco un espacio que é unha calle pois nunha praza pública. Non? A actuación foi posible grazas a unha achega do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. A presidenta provincial que hoxe visitou o proxecto celebra a recuperación da zona para o desfrute dos veciños. Hoxe non solamente recuperamos o espacio público para as persoas, aquí se van a poder facer multitude de actividades, pero a xente vai a poder atoparse, vai a poder disfrutar, vai a poder socializar, pero tamén poñemos en valor todo este entorno que realmente é precioso, ¿no? Carmela Silva entende que a actuación é exemplar pro concello e pro conxunto da provincia. Sirve de exemplo para outros lugares do propio Sanxenxo, pero tamén para outros lugares de outros concellos da provincia. Sempre é difícil o cambio, non? Estamos acostumados a que as infraestructuras sean para os vehículos e cambiar, que tomar decisións, hai que ser valentes para tomar este tipo de decisións. No acto, o alcalde tamén salientou a boa sintonía entre administracións que, malia ser de cores políticas distintas, sábense entender. Este é un bo exemplo de como dúas administracións, facendo as cousas ben, pois salen estes resultados. Por lo tanto, eu creo que, presidenta, que no mundo en que vivimos, a tal e como están as situacións, independentemente dos colores políticos que teñamos cada un, creo que o respeto institucional é fundamental para avanzar nos povos. E esta é unha mostra boa deso. A actuación tivo un investimento superior aos 216.000 euros.